Son máis clásico das farmacias. Ata o de agora, os farmacéuticos debían recortar e pegar o cupón precinto dos medicamentos financiados, pero este método ten os días contados, porque o Ministerio de Sanidade ten todo listo para dar o paso á digitalización. Que non quite. Moreas de papéis, celo e todo tipo de pegamentos inundan dende hai ben tempo os mostradores das farmacias. En concreto, dende 1970, cando se instalou este método para controlar e xustificar o gasto farmacéutico público. Parece ben, sempre que adelantemos tempo e aforremos traballo aos farmacéuticos, mellor. Me parecía un traballo inútil. Agora, no seu lugar, un identificador QR único por cada medicamento sustituirá as manualidades de farmacia polo escáner digital. Que chegamos ao siglo XXI, non? Porque eso era rústico e rudimentario, o celo que poñían aí nun papel. Pero a fin do cupón precinto significa algo máis, sobre todo entre os clientes máis románticos. Que quiten ese xesto os farmacéuticos. Hai que socializar un pouco. Era momento de socializar con nosotros. Iso sí, hai quen tamén lle ve o lado bo a que se reduzan os cortes. Aforramos de ter o furadiño na caixa do medicamento, que sempre caían por aí as pastillas ás veces e todo o prospecto. Pero por riba de todo está a nostalgia de perder o que xa é unha icona das nosas farmacias, porque a fin do son do cúter xa é inminente. Sí, é que só un sexto, pero que forma parte xa da nosa memoria colectiva e ten os días contados, Padín. Sí, efectivamente, que teñen os días contados, tanto o cúter como o celo, así como estas folliñas, cheas de cupóns. Por eso nos hoxe quixemos vir aquí a Moaña. Onda, Marta, moi bo día. Bos días. Como topache despois esta noticia? Pois un paso adiante no tempo. Chegamos ao 2026 nas farmacias. Pero mira, para que a xente se entere na casa, para que nos facían falta estes cupóns? Pois para pegar o código de barras de cada produto que se vendía na farmacia. E como vai ser agora o sistema? Pois vai ser cun cupón digital no lugar de físico, entón imos gañar moito tempo. Claro, entendo que tantísimos anos que levades vos co cúter na man, que parecía que salíamos da facultade e xa abordaban o cúter. Claro, agora deixaramos unha chea de anécdotas isto na mochila. Sí, moitas veces queda atrás un cupón e temos que facer de investigadores e ver de quen era o cupón, chamalo a casa e dicirlle, mira que me olvidei de cortar o cupón precinto, podes vir por aquí outra vez? E viñen outra vez, botaban o conto. Claro, entendo que agora que vai a ser todo digital, tan fácil como coller pan, escanear e xa estaría. E xa estaría, mentres non haxa fallos no sistema informático. Que habelos hailos. Pode habelo, sí. Claro, pero bueno, isto trae ventaxas, non? Sí, eu creo que imos gañar moito tempo para mirarlle os ollos ao paciente e que ao final o que queremos nunha dispensación é que quede moi clariño como tes que tomar o tratamento, canto tempo, se entendiches ben para que é, etcétera, etcétera. Pero tamén traen convintes, Marta. Bueno, traen convintes de que as manualidades dentro da botica quedan relegadas a solo estar co ordenador. Claro, porque ao final, entre que cortabas o cupón, lle poñías o celo, poñías aquí, aínda lle botabas o conto tamén con todos os pacientes que viñan. Sí, te podías parar un anaquiño, pero é certo que non había ese contacto visual tan ansiado polos pacientes. Entón, este inconvinte igual lle podemos dar unha volta, Marta. Sí, eu creo que a volta é adicarlle o tempo que necesitan, eses minutos que gastábamos en cortar o cupón, agora van a ser para escoita activa e saber que todo queda moi claro. E mirarnos os ollos, claro, porque ao final vos tiñades esos 5 minutiños pa ir, coller o medicamento, cortar, poñer... E tío que propose ese mesmo tempo que lle dedicábamos ao paciente, dedicalo, pero para mirarnos aos ollos e falar. Sí, para dedicarlle ese tempo de dúbidas e de resolución, porque ao final somos a primeira liña do sistema sanitario. Pois Marta, moitísimas grazas por atendernos, xa ven, compañeiros. O cúter ten os días contados nas farmacias.